Neste primeiro vídeo imos ver como é a atmósfera. Diferenciaremos os conceptos de tempo e de clima. Estudaremos o que é a temperatura, de que depende e como influye esta sobre o planeta Terra. Deixaremos para un segundo vídeo o estudio das precipitacións, da presión atmosférica e o vento. A Terra atópase envolta por unha capa de gases chamada atmósfera. Os gases máis abundantes na atmósfera son o nitróxeno cun 78% e o oxíxeno cun 21%. Aínda que tamén atopamos dióxido de carbono, vapor de auga e outros gases. A atmósfera divídese en 5 capas, que ordenadas de máis cerca a máis lonxe son a troposfera, a estratosfera, a mesosfera, a termosfera ou ionosfera e a exosfera. A atmósfera encárgase de regular a temperatura terrestre, xa que non permite que a parte do planeta na que é de noite se enfríe moito, e ademais fai circular o calor desde as zonas máis cálidas ata as zonas máis frías do planeta. A troposfera é a capa da atmósfera máis cercana á Terra e encóntrase en contacto coa superficie terrestre. Esta capa contén vapor de auga, e nela sucédense a maioría dos fenómenos meteorolóxicos. Unha das características da troposfera é que a temperatura descende conforme aumenta a altitude. A estratosfera é a seguinte capa da atmósfera e é sumamente importante para a vida do noso planeta, xa que contén un gas chamado ozono que evita que as nocivas radiacións solares ultravioletas alcancen a superficie terrestre. Vexamos agora que son o tempo e o clima, que, aínda que gardan relación, son conceptos distintos. O tempo é o estado da atmósfera nun momento e lugar determinados. Dicimos que nun momento porque un día podemos ter néboa pola mañá, sol a mediodía e chover pola tarde. E dicimos que nun lugar porque agora en Lugo pode estar chovendo e en Rábade, a esa mesma hora, ter sol. O clima é o estado da atmósfera que se repite nun lugar. É dicir, o clima é o tempo que xeralmente hai nun lugar. Así, onde nós vivimos, temos un clima onde chove regularmente, aínda que máis durante o outono. E as temperaturas nin son moi frías no inverno nin moi elevadas no verán. A temperatura é a cantidade de calor que contén o aire da atmósfera. Mídese co termómetro e, polo xeral, exprésase en grados Celsius ou grados centígrados. Nos mapas represéntase mediante unhas liñas chamadas isotermas, que unen puntos con igual temperatura media anual. Pero, de que depende que a temperatura sexa diferente dunhos lugares a outros? Pois existen distintos factores que inciden na temperatura. Os máis importantes son a latitude, a altitude e a distancia con respecto ao mar. Imos comenzar coa latitude. Como sabedes, a latitude é a distancia dun punto ao ecuador. As temperaturas son máis elevadas no ecuador e van descendendo progresivamente do ecuador cara aos polos. Isto débese a que na zona próxima ao ecuador os raios solares inciden máis perpendicularmente, polo que son máis intensos e quentan máis. A medida que nos imos afastando do ecuador e achegándonos lóxicamente aos polos, os raios solares inciden máis inclinados, polo que quentan menos a superficie terrestre. Para entender isto mellor, imos situarnos mentalmente nunha praia no verán. Cando estamos nesa praia ás 2 ou 3 da tarde, os raios de sol caen bastante verticais sobre nós e sentimos fortemente a súa calor. Cando estamos sobre as 8 ou 9 da tarde, nesa mesma praia, e o sol está no horizonte, os seus raios caen moi inclinados e xa non nos quentan da mesma maneira. Un segundo factor que influye na temperatura é a altitude. As temperaturas diminúen coa altura. Sabemos que nas zonas elevadas das montañas as temperaturas son máis frías, por iso
están sempre cubertas de neve. Tendo en conta que a temperatura descende unha media de 0,6 grados centígrados por cada 100 metros que nosotros ascendemos. Outro dos factores que influyen na temperatura é a distancia ao mar. O mar modera as temperaturas. Nas zonas interiores, afastadas da acción do mar, vai máis calor no verán e máis frío no inverno que nas zonas de costa. Polo tanto, nas zonas costeiras, en verán, non vai facer moito calor, nin en inverno moito frío, se o comparamos cas zonas interiores. Segundo a temperatura, a Terra divídese en 5 zonas climáticas. Unha zona climática cálida, 2 zonas temperadas e 2 zonas frías. A zona cálida encóntrase entre o trópico de Cáncer e o trópico de Capricornio. A esta zona, os raios solares chegan perpendicularmente durante todo o ano, polo que as temperaturas son sempre elevadas. Oscilan pouco entre o día e a noite e apenas cambian entre unha estación e outra. As 2 zonas temperadas sitúanse entre os trópicos e os círculos polares. Nelas, os raios solares chegan de forma máis oblicua. Por iso, as temperaturas son menos elevadas que na zona cálida e varían entre o día e a noite e segundo a estación do ano. As 2 zonas frías localízanse dentro dos círculos polares, onde os raios solares inciden de forma moi oblicua durante todo o ano. Por iso, as temperaturas son sempre frías. Co estudo dos distintos factores que inciden na temperatura e as distintas zonas climáticas que hai no planeta Terra, rematamos este vídeo. Como vos dicía ao inicio, quédannos por estudar as precipitacións, a presión atmosférica e o vento. Vémonos no seguinte vídeo.